Neste martes estábamos nunha situación intermedia entre as altas e as baixas presións. Pouco a pouco se afastando ese aire frío en altura, esa baixa que tiñamos que era responsable das intensas precipitacións registradas na tarde do Luz. Pola mañá mencíamos con os osteos bastante cubertos, precipitacións que eran de intensidades, sobre todo no terzo oeste da provincia, a medida que iba avanzando a xornada, íanse producindo unha maior apertura de claros, e así as nubes continuaban boa parte da xornada, sobre todo esas nubes de evolución nas zonas de montaña. Ola, que tal? Moi boas noites. Comolles decíamos, pouco a pouco se ia afastando esa, pois pues esa baixa e iba elevando pois pues esa de cara ao leste da península e tiñamos cada vez unha maior apertura de claros porque empeza a introducirse esa cuña anticiclónica durante esta xornada. Facemos un repaso as temperaturas mínimas que continuaban a estar en valores bastante suaves, descendían un chisquiño, pouca cousa en Ourense, temos esa mínima de 15º, 11 en Castrocaldelas, 9 de mínima en Calvos de Randín, de Censizo de Limia, 15 en Rivadavia, en Berín, a mínima situábase en esos 12 graus e medio. Se vamos ver o que vai suceder na no zona do mércoles, como xa decíamos, temos tregua porque a cuña anticiclónica introdúcese, como poden ver, está aquí propiciando que non se acheguen esas borrascas, esas baixas presións e polo tanto, prácticamente non agardamos precipitacións na península, eso sí, algo de inestabilidade que quedará nese, sobre todo, noreste peninsular, pero en xeral pois pues, tenemos unha pequena tregua en canto ás precipitacións na xornada do Mercos. así que hemos polo miúdo contarlles, como sempre, comenzamos pola provincia de Ourense, pola mañá poderemos ter ese ceo parcialmente cuberto nubes de tipo alto e tamén son probables as neuas en zonas de Ribeira en canto vai avanzando a xornada, pois agardamos ese intervalos de nubes e claros durante todo o día, incluso podería medrar algunha nube de evolución na montaña pero en xeral, será unha xornada na que non agardamos precipitacións, ou así ao menos os modelos non lo indican. Os ventos van a ser de componente norte, serán frouxos e o máis destacado deste día será un aumento das temperaturas máximas bastante significativo. Urense, agardamos que cheguese a esos 30 graus, 27 no Carballiño, 30 tamén de máxima en Rivadavia, 26 en Celanova, 24 de máxima en Bande, Castro Caldelas ou Tribes, no barco poderíamos acadar esos 27 graus. En canto as mínimas, pois moi pouquiños cambios, mínimas que continúan esos valores bastante suaves, con valores por encima dos 10 graus en boa parte da provincia, taza 6 de mínima en Ourense, 15 en Rivadavia, 13 no Carballiño, 14 en Cela Nova, igual que en Maceda, máis baixas a mínima en Bande, con esos 11 graus, 13 en Sinzo, 12 en Viana do Bolo e 12 no Barco de Valdeorras. En Galicia nesta xornada pois esas nubes máis compactas nese extremo norte da comunidade, tamén probabilidade de névoas no interior da provincia de Lugo, nubosidade de tipo alto no resto. Según vai avanzando a xornada, pois agardamos que se manteñan esses intervalos de nubes e claros, será ser unha xornada na que non agardamos, como lles dicimos, precipitacións, ceos moi do máis despexados na provincia de Pontevedra. En cantos ventos serán de componente norte, frouxos e as temperaturas nesta xornada, como lles decíamos, o máis destacado, ese aumento as temperaturas máximas en todo o territorio. En Lugo agardamos chegar esos 25 graus, 24 en Vilalba, moi preto de esos 30 graus en Monforte de Lemos, con esa máxima prevista de 29, 22 en Viveiro, 21 de máxima na Coruña, 26 en Santiago, tamén 26 de máxima que agardamos en Pontevedras mínimas, como xes decíamos, non van ter cambios significativos, en Santiago de Compostela agardamos esa mínima de 12 graus, 14 en la Coruña, 14 tamén no Ferrol, 12 en Vilalba, 13 en Lugo, 11 de mínima que agardamos en Monforte de Lemos no resto do territorio. Agardamos, como lles decíamos, que esa inestabilidade xa se vai a cara máis soleste e precisamente precisamente neste área, no noreste peninsular, onde agardamos esas precipitacións en forma de chubascos de carácter treboentos que podrían extenderse tamén cara ao final do día nas Baleares. No resto do territorio agardamos os ceos prácticamente despexados ou algún intervalo anubrado como nas Illas Canarias, sobre todo o norte das Illas de maior relevo. En canto as temperaturas, as máximas tenden a subir en todo o territorio onde non agardamos cambios en las Islas Canarias, en no sureste peninsular, donde ahí, como ya decíamos, no que teñan cambios significativos a temperaturas. Contamos como foi esta primavera. Se arrematou, saben que a primavera meteorolóxica corresponde pois ese período que vai desde marzo, abril e maio. E primeiro falamos como foi en canto a precipitación, según a información facilitada pola Esencia Estatal de Meteoroloxía. Como poden ver, en canto a precipitación, se estamos falando, en Seral foi un trimestre seco, foi unha primavera seca con precipitacións que se sitúan no 75% do que sería habitual. E así, hai áreas, como poden ver, o sur da provincia de Ourense, na que as precipitacións foron superiores, superiores o que é habitual, pero contrasta o interior na que foron pois inferiores. E miramos agora como foi en canto a temperatura, así que os tres meses foron realmente moi cálidos, temos unha anomalía positiva de temperatura de prácticamente 2 graus positivos de temperatura nos tres meses, como poden ver anomalías moi importantes, tanto no noreste da provincia de Ourense como no interior da provincia de De Lugo y que en concreto tanto marzo, abril como mayo fueron meses muy cálidos. Pues con este repaso a cómo fue a primavera, recuerden que nos vemos mañana, despedímonos. Gracias por la su atención.